Xa está aberto o prazo para solicitar as axudas da Xunta para libros e material escolar do próximo curso. O sector asegura que estas achegas supoñen un importante alivio económico para moitos fogares. Dende onte, as familias galegas xa poden pedir as axudas da Xunta para a compra de libros e material escolar do curso 2026-2027. Unha convocatoria dirixida aos fogares con rendas iguais ou inferiores aos 10.000 euros por membro e que busca aliviar o gasto da volta ás aulas. As solicitudes poden presentarse durante un mes ata o 19 de xuño e inclúen bonos de 60 a 75 euros para material escolar, ademais de axudas para libros de texto e acceso ao Fondo Solidario de Préstamo. Nas librerías aseguran que a apertura do prazo xa se deixa notar á hora de facer os trámites. Nos notamos un movimento porque facemos impresións, entonces todo o que conleva o papeleo de imprimir o libro de familia, facer copias de todas estas cousas que se necesitan para pedir a axuda, pois nos notámolo. Pero a tempada forte, aseguran, é durante a tempada estival. Nos realmente como librería, como papelería, notámolo a finais de junio, julio, que é cando empezan a entregar os primeiros cheques, entonces é cando nos empezan a facer chegar a nós e nós temos que empezar a xestionalos e todo eso. A hora de sufraxar o bono, a meirande parte xa se vai en elementos básicos como bolígrafos ou libretas, así como tamén en materiais de apoio como os dicionarios. O que máis realmente é no material principal, o sea, é o que necesitas sempre, que necesitas os lápices, as libretas, os rotuladores, todo o material básico para empezar, eso é o que se leva a maior parte do cheque, e ao igual que ao mellor, pois, por exemplo, cando estamos en primaria, os dicionarios sempre lle sacan un gran bocado aos cheques. Dende o sector explican que estas achegas favorecen a moitas familias, supoñendo así un pequeno respiro económico. Sí que axuda. Ao fin e ao cabo, aínda que non son unhas axudas, aínda que non cubran todo o material, son axudas importantes, son 60 ou 75 euros, que ao fin e ao cabo se notan nos bolsillos a final de mes. Se a túa conta de material iban a ser 100 euros, só tes que pagar 25, que ao fin e ao cabo. Tamén notamos moito, por exemplo, este ano, que a xente está reutilizando moito as cousas, aproveitándoas moito, que para min, personalmente, a pesar de que traballo nunha papelería, sempre é unha alegría, porque non hai necesidade de andar tirando cousas que están ben, que podes reutilizar. En canto aos prezos, as librerías recoñecen que algúns produtos escolares si incrementaron o seu custo nos últimos anos, aínda que noutros casos os prezos mantivéronse máis estables. Hai cousas que sí e cousas que non. Por exemplo, as cousas máis básicas, como poden ser os lápices, gomas, o precio é aproximadamente o mesmo dende hai uns anos para aquí. Eu levo aquí traballando 4 anos, entonces dende hai 4 anos non é unha cousa que variase moitísimo, pero hai cousas que sí, hai cousas, por exemplo, pois non sei, o papel, se necesitas comprar folios ou libretas, o papel subeu bastante, entonces eso notase, hai cousas que sí. No último curso, máis de 166.000 alumnos galegos beneficiáronse de algunha destas modalidades de apoio para libros e material escolar.